Vemos que a parte frontal destas vivendas, aínda que é de uso público, son de titularidade privada, funcionalidade e accesibilidade e baixar cara a Nacional 634. Ben. Estamos a falar de deixar unha praza que sexa un verdadeiro lugar de encontro, que sexa unha praza de referencia, unha zona emblemática para a acollida de peregrinos e para disfrute tamén dos veciños. Estamos a falar de que, para que Conxo dispoña da propia, que a zona de Conxo dispoña da súa pequena praza do Obradoiro en Conxo para peregrinos e tamén para veciños. O que se pretende é a expropiación dese eucaliptal que hai diante da capela de San Marcos e permitir que o tránsito dos peregrinos sexa nun bosque autóctono no que se convertirá ese actual eucaliptal e que os peregrinos poidan transitar por ese espazo dunha maneira lóxicamente máis cómoda e máis segura que actualmente que van pola calzada.